O cancro, unha enfermidade moi complexa, segue a ser un dos maiores retos da medicina contemporánea. Aínda que as terapias avanzan, os tumores aprenden a resistir os tratamentos. Nos últimos anos, identificáronse mutacións en xenes, como BRAF ou RAS, que fan as células tumorais máis agresivas e difíciles de eliminar. No Centro de Investigación en Nanomateriais e Biotecnoloxía Cimbio, da Universidade de Vigo, cofinanciado con fondos FEDER, un equipo de investigación descubriu unha nova diana terapéutica, a conexina 43, unha proteína clave na comunicación entre células, da que os tumores intentan desfacerse. Cando falamos de cancro, falamos dunha enfermedade moi complexa. Un dos principales descubrimentos que ocorreu non fai moitos anos, pois foi o identificar mutacións en xens que danlle unha ventaxa ás células tumorales porque as fan altamente proliferativas e resistentes á morte celular. Algunha desas mutacións é unha mutación, por exemplo, no gen BRAF, que é unha quinasa que, se sufre esta mutación, actívase de forma constitutiva e fai que a célula comece a proliferar de forma descontrolada. Non conocemos as causas por que unha célula tumoral é capaz de desarrollar un tumor, e non é controlada polo seu entorno ou polo sistema inmune. Por que as células tumorais se fan resistentes aos tratamentos? Entón, dentro desas hipótesis, desas ideas de traballo que partimos neste proxecto de investigación, encontramos unha diana terapéutica que é a conexina 43, que está implicada na comunicación das células co seu entorno, con outras células. As células tumorales suelen desfacerse desta proteína, desta conexina 43. E nós, estudiando en tumores en concretos, como aqueles que teñen unha mutación en BRAF, vimos que si as células tumorales en BRAF non tiñan estes canales de comunicación nin esta proteína na membrana, e o que fixemos foi restaurala con unha estrategia que nos permitise utilizar esta terapia en pacientes. Ao restaurar a conexina 43, o equipo comprobou un potente efecto antitumoral. A recuperación desta proteína fai que as células canceríxenas perdan a súa capacidade de reparar o ADN, acumulen erros e, finalmente, non poidan sobrevivir. Para levar esta terapia máis aló do laboratorio, empregaron nanovesículas naturais, que as propias células utilizan para comunicarse. Estas vesículas actúan como un cabalo de Troia molecular, transportando tanto o ARN mensaxeiro como a proteína, e converténdose nun método prometedor para combater o cancro. É unha doble terapia, non só aumentamos o mensaxero para que a célula diana o sintetice a proteína, sino que tamén transportamos a proteína. E resultou ser unha terapia moi eficaz, porque estas vesículas, que se denominan así a nivel científico divulgativo como caballos de Troia, son vesículas que utilizan as células de forma natural para a súa comunicación, polo tanto, células normales, sanas e células tumorales adquieren estas vesículas de forma moi eficiente. Polo tanto, resultan unha estrategia terapéutica que está dando agora os seus frutos, empezando a dar os seus frutos, pero que é moi prometedora para o transporte xa non só de moléculas de RNA ou proteínas, tamén de pequenas moléculas de fármacos. En que pode axudar aos pacientes con cancro? Pois se desarrolla unha terapia na que combinas os fármacos, os inhibidores BRAF/MEK, con unha estrategia para aumentar a conexina 43 nas células tumorales, como é o uso destas nanovesículas, indícanos que probablemente o éxito do tratamento vai a ser maior. O seguinte paso é levar esta terapia do laboratorio aos pacientes. Un proceso longo e complexo que require ensaios preclínicos, aprobacións regulatorias e unha gran inversión. O equipo conta con patentes rexistradas, pero precisa apoio financeiro para poder transferir a tecnoloxía á práctica clínica. Aínda así, manteñen a esperanza de que este coñecemento xurdido no Cimbio poida transformarse no futuro en novas terapias contra o cancro. Un exemplo do potencial científico que existe en Galicia
e da importancia de seguir apostando pola investigación e o talento locais. En Galicia temos centros de referencia que son centros singulares, como é o caso do Cimbío, aquí na Universidade de Vigo, que reciben apoio por parte da Xunta de Galicia, e tamén a nivel estatal, pero bueno, sí que é importante que estes centros pois estén mellor dotados, con máis infraestructuras, con máis captación de talento, máis personal, e que teñan en certa forma maior independencia para poder competir de forma máis adecuada, digamos, a nivel internacional. O PIB que se dedica en Galicia e en España a investigación todavía é moi inferior ao que ocorre en países europeos. Estaría moi ben pois que a sociedade empezase a reclamar máis financiación para actividades de I+D+I para alcanzar a países como Francia, Alemania, etcétera.